este vídeo é para explicar a sesión de informática na que se prepararon os datos para os traballos en métodos estadísticos e introducción a econometría. Entón, sempre que trabalhamos con R, o objetivo é, o inicio é crear un directorio de traballo onde se poñerán os distintos materiais. Os materiais, podes acceder a eles, están no cartafol de datos para os traballos en Moodle, dentro da sección de métodos estadísticos e introducción a econometría. Accededes, descargades e abrides o ficheiro e arrastrades o seu contido ao interior do cartafol de traballo. Despois eliminades o ficheiro zip, abrides o directorio de traballo e desde aí arrancades o RStudio desde o proxecto de RStudio, que neste caso chamei TFG. Vale, arrancades e empezaremos a traballar aquí. Ben, a documentación que hai neste ficheiro zip, pois hai as variables que podes escoller, variables de gasto. Proceden todos da encuesta de presupostos familiares elaborada por INE, con gastos de unha mostra de fogares españois. Entón, teño aquí o resumen as distintas variables de gasto, en que gastaron e canto eses fogares españois, e as características sociolóxicas aquí. Tiñades que escoller antes de empezar esta sesión un conxunto de variables que sean suficientes para todos os tres traballos. Entón é importante, de cara a organizarse, ter a lista do que se escolleu. En particular, seleccionei estas 3 gastos diferentes e 5 variables de fogar. 3 son cualitativas e 2 numéricas. Os gastos son todos numéricos. Entonces, estas son as variables que vou crear para producir o meu conxunto de datos. Ben, eses datos van a extraer destes 2 ficheiros da encuesta de presupostos familiares, o ficheiro de gastos e o ficheiro de fogar. Aquí estarán as variables cos gastos e aquí estarán as variables con fogar. Imos usar este modelo, o que está en práctica1.qmd, é un ficheiro de cuarto no cal está combinado texto con código. Entón vais explicando un pouco como é o proceso. Dentro do texto vos poder modificar se queredes, e de aquí foi onde elaborei este PDF, que é onde está esta mesma información. Vale, este é o código que iremos adaptando para conseguir as nosas variables. Simplemente vou ter que sustituir as escollidas por min e por as que están neste ficheiro. Mellor dito, as que están neste ficheiro, sustituirlas por as escollidas por min. O primeiro paso, aparte de cargar esta librería para manipular datos, o primeiro paso será ler os ficheiros. Están descargados directamente do INE, que agora proporciona a versión dos seus datos dos seus ficheiros de microdatos en formato RData. Entonces, está en second load. Empezo por os de fogar. Vou executando paso a paso para que vexades. De todas formas, está pensado para que este hecho se pode executar de golpe. Se tendes ben configurado o directorio de traballo, non debería ter problema. Cargo, entón aparece o que hai dentro dese redacto, un ficheiro que é metadatos, que é de información, e outro que é de microdatos. Aquí están as variables de fogar desa mostra, desa enquisa de presupostos familiares. Ben, resulta que o INE todos os ficheiros de RData todos de metadatos e microdatos. Por lo tanto, se abrimos despois
o de gastos vai ter outros microdatos que nos van a machacar estes. Por lo tanto, o que fago é chamarlle a estes microdatos fogar. Cargo agora de gastos e vedes que é un ficheiro diferente. E chamolle gastos. Vale, borro os dos que non necesito e xa estou preparado para empezar a traballar. Este seguinte comando non é máis que para mirar como é ficheiro de gastos, pero tamén podemos premir aquí e xa aparecen estas variables. Perdón, estes data frames. E podemos observar como son. Entón, imos traballar primeiro cos nosas variables de gasto. Recordo que eu escollín estas variables de gasto. As variables de gasto, se mirades no PDF, que eu teño en algún lado, claro, variables de gasto. Son variables que poden ter 5 díxitos, e que expoxen eu, para o INE son os díxitos simplemente, 5 díxitos é un gasto solo, pero algúns, por exemplo este, leche, queso e huevos, só ten 4, eso significa que o gasto nestes produtos é o gasto de, se isto é x0, 114, é a suma de x0, 114, 1, 2, 3, 4, 5, 6, e os que haxa, claro, 7 é a suma destas 7 columnas. Entón temos que ter eso en conta a hora de preparar as nosas variables. Temos que pensar se escolhemos variables de 5 díxitos ou de 4. En particular, escollín dúas de 5 díxitos, unha sola columna, pero para que vexades como se fai, escollín unha de 4, que é carne, que será a suma de todas as carnes. Ben, entón, sabendo isto, podemos empezar o procedimento. De todas formas, o procedimento ten un pequeno inconveniente, que é a estrutura do ficheiro de gastos. A estrutura do ficheiro de gastos é o que se chama unha estrutura longa. A nos interesa-nos o que en que se gasta cada fogar, pero esta estrutura é, isto é o número de fogar. Cada fogar, cada registro é un dos gastos en un produto dun fogar. Entonces, esta línea é o que gastou fogar 1 no produto 01.113, que non se quere porque se pode mirar no código. Este é o que gastou no 14 e así sucesivamente. Ben, a mí interesaríame que as miñas variables fosen como puxen no PDF, o sea que cada columna fose unha variable destas. Entón vai haber que facer unha transformación, o que se chama pivotar, pasar deste formato longo a un formato ancho, de forma que este x01.113 fose un nome de variable, o x01.114 outro, x01.124 outro, e así podría escoller as que a mí me interesan, porque tal como están aquí non se pode. Ben, entón volvemos ao código. Eso podese facer, eso é que se denomina pivotar en análisis de datos, é algo moi habitual. En este, por exemplo, é algo que se fai con tablas dinámicas, que é algo moi importante que non acostumbrades a saber e que non sería de mal que aprenderades por a vosa conta. Pivotar, transformar o formato longo, todas as nomes de variables nunha columna, en formato ancho, todas as variables separadas en columnas diferentes. Vale, entón o que fago é seleccionar o data frame en gastos e entón dentro dos gastos escollo as variables que vou necesitar: número de fogar, código de gasto, distintos tipos de gasto, gasto, a cantidade que se gasta en cada variable, en cada producto,
E despois factor. Que significa isto? Factor é, digamos, a representatividade de cada fogar. En algúns produtos, en vez de colocar o gasto deste fogar, coloca o gasto de todos os fogares de España, ou o gasto correspondente de todos os fogares de España que teñen as mesmas características que este número 1, por exemplo. E cantos hai en toda España que teñen esas características? Pois co número 1, 400.9541. Non sei que años decimales, pero é que hai. Entonces, en algúns variables de gasto imos necesitar esa relación para obter o verdadeiro gasto dun solo fogar. Pois eu me quedo con número do fogar, código do gasto que se realizou e factor para facer as transformacións. Isto de aquí. Vale. Unha vez que teño isto seleccionado, entón uso este comando pivot wider que está no paquete TD. Entonces digolle que as novas variables que eu quero crear están na columna código e que lle asigno os valores que están na columna gasto. Finalmente, que o data frame transformado a partir destas 4 columnas con estas transformacións que me volvo a almacenar no data frame gastos. Podes executar todo de golpe. Como quedará gastos? Pois desta forma. Ahora teño o factor que le corresponde a cada fogar, o número de fogar, e cada un deles canto gastou en cada un dos produtos posibles. Este nial significa que neste produto non se gastou nada nese fogar ou nese tipo de fogares. Ben, solo un detalle. R debe ser mal cando os nomes das variables non empezan por unha letra, empezan por un número. Entón, o que vou facer é colocarlle unha X a todas as variables numéricas. Faixe directamente con isto. Neñes de gasto, dame os nomes das variables, e con esta transformación que uso un paste cero pega palabras, pega X aos nomes de gastos, todos menos os dos primeiros. Vale, non pensei nesto, solo tocar e xa teño as variables transformadas. A partir de aquí decidir cales son as variables que me interesan. Ben, as que me interesan, bueno, agora o código que vamos usar vai depender dunha cousa, de se tendes variables de gasto que son sumas, o sea, con 4 dígitos ou non. Se eu só tuver estas dúas, podría usar este código de aquí. Perdón. Este é o código que se necesita, o sea, que se usa para cando non hai variable suma. Vou facer o exemplo, aunque eu si teño variable suma, gasto suma, perdón, e debería usar o seguinte, pero se non estuvera, que faría? Pois simplemente mirar que eu teño x011 113 e x011 131. Entonces selecciono-as vale, poñería os números apropiados. Bueno, aquí hai sitio para dúas, pero simplemente se tuverades máis, copiabades e pegabades, que a primeira é desta pan e o segundo peixe. E hai que poñer o vosso nome, perdón, o vosso 0 1 1 3, o que vos corresponda. Vale, se houvese outra
Por exemplo, faríades e poñeríades unha nova. Non existe, pero non. Faríades así as que necesitades, sempre cando fosen de 5 díxitos, que correspondesen a un solo gasto. Despois, o gasto, estes son gastos que se chaman elevados poboacionalmente. Cada valor da variable de gasto, ahora os que están aquí, isto é que gastaron todas as familias do mismo tipo que o fogar número 1. Todos os fogares idénticos sobre tipo 1 gastaron esta cantidad total. Está claro que non sei o que, pero gastar 153.665 anos nun produto de 125, vamos, non todas as familias son millonarias por este tipo de gastos, pero resulta que eso é a cantidad que se corresponde a 400 familias. Hai que dividir este gasto, os que teñades, entre o factor. Entonces se queda o valor por familia. Eso fais aquí. Colles os gastos que se produciron aquí e créase variables novas. Mellor dito, modificanse as anteriores. Eu chamelle pan e chamelle peixe. E se tivese máis, copiaría e engadiría máis. Vale. Entón, unha vez que estivese todo cambiado, executaría e xa tería moi ficheiro de gastos. Despois iría aquí e isto podería borrar, porque se non teño gastos que sean suma, isto non se necesita. Ben, insisto, isto é para os que non tendes escollidos gastos que sean suma de varios gastos. Nese caso, xa, despois de executar isto, xa teríades o voso a vosa colección de variables de gastos, correxidos os textos e executado todo ao final. Ben, como eu resulta que escollín unha variable suma, pois vos poñer o exemplo. Isto, en vez de borralo, vou non comentar, pero bueno, sería o mismo que fixerades isto. Que pasa cando escollestes variables de gasto que son suma de varios gastos? Vale, pois este código, quitadelle este vale false, que é para que non se execute. Entonces, este é o primeiro paso. Tenes que seleccionar as variables que vos interesen, igual que no exemplo anterior, no código anterior. Vale, que me interesaban a min. Pois x0131, 113, e ademais as de carne, x0112. E que máis? Bueno, aquí teño varias. Se iré colocando as que me interesan. 0112 e miro cantas teño que sumar, cantas teño de carne. Teño 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uf. Vale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
así queda ben. Entón, estas dúas non as necesito, pero si necesito número de fogar de factor. Vale, entonces esto será como seleccione as variables que me interesan. Igual que antes, teño que crear variables novas. Por exemplo, perdón, nada de por exemplo, estas dúas eran individuais. Isto era pan, isto era peixe, e carne será a suma de todas estas outras. Vale, aquí creo unha variable de cerveza e unha variable de vestir. Como só teño unha, quito do medio vestir e quedome cervezas, que lle vou chamar carne. Que números ten a carne? 0, 11, 21. E a primeira, e así hasta 8. O número das plantas é demais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E agora corrixir os números. Se iso era 1, isto é a 2, a 3, a 4, a 5, a 6, a 7 e a 8. Vale, o razonable sería que me funcionase o de sumar e punto, pero non. Despois de moitos intentos descubrín que para que me produzan os valores de gastos teño que usar isto de aquí. Isto que fallé, coller onde hai NAs, onde faltaban o gasto, ponlle un 0. Supoño que onde non había información era porque gastaron 0. Entón isto créeme esas variables novas. Vale, con este cambio, isto sobrame este máis, xa teño sumados os gastos en carne. Vale, entón terei tres gastos: o de carne, que lle chamei así directamente, e os outros dous. Pero os outros dous teños que renomear, igual que fixen no código anterior. Eran pan, se non me equivoco, e peixe. Vale, se executo todo isto, vou ir executando por partes para que vexades. Vale, teño transformados os gastos polo exemplo anterior. Bueno, normalmente están no caso xeral, pero sempre é conveniente limpar de vez en cando e executar todo desde o principio. E como comentei isto que non necesitaba, ahora para que vexades o que vou producindo. Primeiro, seleccionar só os gastos que me interesan. Estes que hai aquí. Vamos, en pan gasta todo o quisque. En peixe parece que non tanto. Vale, despois mutei crear as carnes como unha suma. A carne que é a suma de casi todos estes X menos os dos primeiros. Cambiarlle o nome ao pan e ao peixe. Vale, todos estes X van a sobrar. Por lo tanto, terei que decir que nos elimine aquí. Bueno, antes fago o cambio.
carne, entre factor, creo que me sobra un, pan, entre factor, e peixe, tamén entre factor. Executo. Vale, teño isto cos novos valores. Vamos, a xente que non gasta ningún euro en peixe. Ben, agora hai que eliminar todos estes que nos sobran, os x, 0, 1, 1, 2, etc. Que son os que están aquí, 0, 1, 1, 2. Vou máis rápido así. Dos, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vale, que vou facer agora? Seleccionar en negativo este vector de nomes. Eso significa eliminarlos do conxunto de gastos. Vale, estas son as miñas variables de gasto e ademais o número de fogar. Agora tocan as variables de fogar. Ben, nas de fogar escollín 5. Se é ou non capital de provincia, se é o tamaño do municipio, o número de membros de fogar, esta numérica, e outras dúas numéricas, sin pexar co importe dos ingresos do fogar e o importe total do gasto. Ben, estas dúas son numéricas e teñen unhas características especiais, polo que lles coloco unha línea aparte para que as podes xestionar. Se escolledes, se non atendes, borrades esa línea. E vamos, porque o de fogar é máis simple. Teño os datos almacenados en fogar e simplemente seleccionar os nomes que me interesan. O sea, Impexac e Gastop por un lado. Despois resulta que teño tamén Tamamou. Necesitarei factor tamén para facer transformacións, pero teño Caprof, Tamamou, creo que me falta unha, Eninem. Vale, solo con isto xa están escollidas. Vale, como eu teño un Impexac e teño un gasto, teño que usar este comando, se non borrádalo. Impexac, en principio, son os ingresos do fogar mensuais, se transforman en anuais para darlle coherencia, porque os gastos están en anual. E Gasmon é un gasto, é un gasto elevado proporcionalmente, correspóndese todos os fogares dun tipo determinado, por lo tanto hai que dividir entre o factor. Vale, non teño Gasmon, pero teño Gastop, que tamén é un gasto. Vale, e despois elimínase fogar. Executo todo. De todas formas, sempre podo borrar por se acaso e volver a executar todo o que hai atrás. Que me queda?
isto é fogar, isto é gasto. Podo pegalos e chamolle datos, dicindo que me foron un data frame cas columnas de gastos e cas columnas de fogar. Ben, isto é a base das variables que se poden usar para os tres traballos. Pero, ainda queda, a parte de guardalas, ainda queda alguna manipulación. Por exemplo, cambiar as etiquetas dos atributos. E xa teño feita de Tamamo. Bueno, vamos a gasto directamente, esto xa non lo necesito, podríamos borrar. Pero esto tamén ao final hai que eliminarlo. Tamamo son valores 1, 2, 3, 4, 5. Kprop é 1 e 6, que aquí non se ve. Número de membros, isto xa é numérico, ou debería. A ver, parecen todos como numéricos, vale, pero o problema é que no, Tamamo aparece como carácter, Kprop tamén, pero estos non son indicativos. Tamamo, pois hai máis pequenas, máis grandes, teño aquí a forma de cambiarlo. NDM non o necesita. Kprop, pois é que de provincia, sí ou non. Eso ese na que non lo teño aberto. Na variable de fogares. Vale, 1 é sí, 6 non. Entón podo facer ese cambio. Tamamo, bueno, xa está aquí. Podo poñer o número 1 é municipio de máis de 100.000 habitantes, 50.000, tal. Sabendo eso, podes mirar o que fixen en Tamamo. Collo datos e entón uso un util para crear un Tamamo novo, recodificando o 1 pasa a ser máis de 100, o 2 entre 50 e 100, etc, etc, etc. Isto non está cortado, está seguido, pero está así. E finalmente gardo en datos. Teño tamén para variable no zoom, pero como eso non o uso, uso Kprop, que será o mismo que Kprop, un era non e 6 era así. Ben, ollo, porque algunhas das variables aquí está claro, 6, 5 non ten espacio en blanco, pero algunhas fixadvos porque aparece blanco 5, blanco 2, blanco 6, etc. Entón, se só poñedes aquí 6, non o identifica, tienes que poñer, se esa situación, un espacio en blanco, e así non fai cosas raras. Ben, e con isto xa modifico as miñas dúas novas variables. Con eso sí, pero saco isto do medio. Capital de provincia sí ou non, tamaño do municipio, etc, etc. Vale, sí ou non, pois é indiferente o orden que collan. Bueno, só un detalle, como algúns, toda esta idea das comunidades autónomas, e iso dá moito traballo cambiar, coloqueivos aquí o código para asignar as comunidades autónomas. Simplemente descomentádelo, control maiúscula C, se non queres facer de un en un, e aí tendes feito, preparado, como cambiarlle o nome a todas as comunidades autónomas. Solo un pequeño fallo, vaya por Dios, non me acordei de poñerlle aquí
se a versión que tendes lle falta, a carta de voce poñela. Vale, así esto final. Como eu non a necesito, deixo a comentada. Vale, só un detalle máis. Tamamo, imaginade por exemplo que fago un diagrama de barras. Aí. Observade. Empeza por máis pequenos, pero salta máis grande, porque foi por orden alfabético. A mí eso non me interesa. Para facer unha análise clara, este máis de 100 debería estar ao final. Entón teñolle que indicar como quero que nos ordene. E o truco é o seguinte: para calquera variable que teñades, borrades isto, ponedes a vosa, e entón transformades a vosa variable e dades a estrutura de factor. Datos tamamo será o factor, datos tamamo, e os niveles en menos de 10, de entre 10 e 20, etc, etc. Tedes que poñer aquí as vosas etiquetas no orden que queirades. Unha vez que o executades, se aparece a orde correcta do tamaño do municipio. Ben, isto é só para comprobar. Vale, finalmente guardar ficheiro CSV, que é o que recomendo sempre. Con eso xa teríades os vosos datos. De todas formas, quizás sea máis apropiado, para que respete as características, guardalo en formato RData, o sea, save file así, cando volvades a usar R, o sea, datos.csv poderos ver unha folla de cálculo sin problemas. Datos.rdata solo se ve con R, pero mantén todas as propiedades, o sea, que se o abres en .csv, o que acabades de ordenar de tamamo volverá a ler desordenado e tedes que facer outra vez a ordenación, pero se o guardades en RData quedará perfecta. Cando volvades a abrir quedará idéntico como estaba ahora. Entón, estes son, tanto isto como isto son equivalentes, pero con distintas propiedades. Son os ficheiros a partir dos cales usaredes as variables, tomaredes as variables para os distintos traballos.